Hoxe continuaron os traballos na parte baixa do castro. Os arqueólogos remataron a limpeza da estrutura ou da posible estrutura que sai adosada á parte exterior da muralla. E comezaron os traballos de eliminación do segundo testigo que quedaba das catas previas. Ademais, se retomou o traballo de excavación na parte alta da croa, na cabana na que estamos, e recibimos a visita dos técnicos do Servicio de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia. Paralelamente ao traballo arqueolóxico, estáse realizando un traballo desde unha perspectiva antropolóxica de recollida etnográfica na parroquia Salcedo, sobre todo vinculado ao que é o castro das Croas e na contorna do xacemento. Estamos documentando tanto aspectos do patrimonio inmaterial como aspectos dos usos sociais do castro e dos usos agrarios e incluso rituais.